Cabreiroá, a auga da Terra da Auga, patrocina este programa. É un formato novo, distinto, que non se viu nunca en televisión. Y depende también de la confortabilidad de las personas que vayan a estar aquí durante esos 2 meses. Vistes o cuarto de baño? Dormistes nesas camas? Non había azúcar, non había nada disso. E a carne non había moita, porque se mataban poucos porcos. Séntate de millo que aquí. ¿Y te quedas? Vamos. Un abrazo. Gracias por la atención toda. A todos. Vale. Y hasta que volvamos por esta casa. Chao, señora Dina. Chao. Chao. Despois de 2 meses vivindo en 1906, a familia Peña e a familia González abandonaban as casas. Así acababa unha experiencia intensa, unha viaxe no tempo que os levou ata a Galicia do século pasado e lles permitiu vivir a historia en primeira persoa. Pero esta tamén foi unha viaxe chea de sorpresas para todo o equipo que realizou este programa. Así foi como se fixo esta experiencia televisiva única. Así foi como se fixo A Casa de 1906. Hola, benvidos. Vale. ¿Y me puedes apuntar el número de teléfono? A Casa de 1906 é unha experiencia televisiva na que invitamos a 2 familias a viaxar no tempo, a vivir como se vivía en 1906. Entón, levámonos a 2 casas que están ambientadas e decoradas como 2 casas da Galicia rural de hai 100 anos, coas mesmas limitacións, en luz eléctrica, en agua corrente. Dormistes nesas camas? Está ben. Buah. Vistes o cuarto de baño? Fixastes aí? Cagastes aí, falando mal? Exactamente. O cagadeiro, joder. Yo creo que por un lado enseña la vida de nuestros antepasados, que no está tan lejos, ¿no? Porque te da una cierta sensación de continuidad de historia, ¿no? Que de alguna manera somos como somos porque fuimos como fuimos. Para mí o atractivo máis importante o que o diferencia de outros programas de telerrealidade é que neste caso os conflitos xurden porque os personaxes deben facer cousas. Vainas girando. Ahora atrás. A ver. Yo teoría, pero pouco práctica. O que non estou dispuesto é iso que me estén por detrás. Non, faz así, como se o soupera, entendes? Imagínaste viaxando no tempo. Televisión de Galicia invita a 2 familias a ir 100 anos atrás. El problema principal del casting era obviamente encontrar 2 familias enteras. Que normalmente en los programas se utiliza gente individuales, aquí buscábamos grupos. Entonces hicimos unos perfiles tanto de los individuos de cada grupo como pensábamos que deberían funcionar como grupo familiar. Bueno, eu chamome José. Pero es muy importante que en 1906 la gente vivía en familia totalmente. La familia era el sustento social de la supervivencia en la sociedad. Entonces hicimos unos perfiles y que empezamos a buscarlo especificamente. Que dispoñan de habilidades sociais e dunha capacidade de adaptación importante, que saiban divertirse, que teñan esa capacidade de rirse dos momentos difíciles que poidan xurdir, que saiban compartir, eso é moi importante,
e que sea xente, que sean familias que gusten de experiencias novas. Bueno, eu invito a todas as familias a que se apunten para o casting do ano que ven. Sí. A premisa principal para buscar a casa era que fosen casas que non estivesen moi transformadas, pero que estivesen en bo estado, non? Entón, iso xa era difícil de por sí, e máis cando houve que buscar dúas casas xuntas, non? Que estéticamente as casas reúnen as condicións, son dúas casas boas, de boa construción, cunha finca moi grande, nunha zona tranquila, non necesitan dunha obra de reforma moi grande. Cando dimos coas casas, pois xa foi como un flechazo, vamos. Sodes a familia escollida polo programa Pronto viaxaredes con nós ao ano 1906. O primeiro momento, para mí moi emocionante, foi como abrían a carta e ver a Carlos casi chorando, abrazando a súa sogra, el Luisé polo medio, bueno, foi moi bonito. Vamos facer un viaxe no tempo en 1906. Queremos despedirnos de todos os conocidos. Non teñades medo que volvemos, Un brindis por nós, polas familias. O que penso é que as familias, polo menos do que levamos falados con elas ata agora, pensan que van ter poucas dificultades, que vai ser fácil. Eu creo que na casa, pois, que me vou desenvolver bastante ben. O meu penso que lles pode ensinar moitas cousas. Que se van a facer a estar sin luz eléctrica ou sen agua corrente, pero, inda que é como máis chamativo, a falta de luz e de auga, e de auga quente, creo que se van a topar máis dificultades pequenas no día a día coas que non contan. Son solo 2 meses, máis a que non se dé aguantado. Ai, bueno, levar ben, vai me gustar moito. A familia ten que colaborar constantemente, uns con outros, porque están organizados como unha pequena empresa e iso vai cambiar moito a súa forma de vivir e de enfrontarse á cotidianidade, ao día a día. Bueno, que había que coger a bastantes mulleres, estaría ben. Espero levala ben con tranquilidade. E penso que por aí van a aparecer máis dificultades das que les pensan. Hei de ir salindo dos tropezos que me poñan diante. E tratar de vivir como vivían nesa época, olvidándome de todo o resto, para leválo con tranquilidade e que me sirva de vacacións. Para poñer en marcha o programa, o primeiro paso foi buscar a documentación histórica necesaria para reproducir a realidade galega daquela época. Para que a experiencia fose real, todo, ata o último detalle, tiña que ser real. As casas escollidas pasaron por un riguroso proceso de reforma para convertelas en auténticos museos habitables da Galicia de hai 100 anos. Un poco lo primero que he hecho es ver otras casas de los alrededores, tanto a nivel de su estado para estudiar el estado de conservación y estudiar también el estado de los interiores, hacer un reconocimiento realmente de qué cosas han sido añadidas a lo largo del tiempo y, para valorar su eliminación y qué cosas permanecen desde la antigüedad. De mí depende también la confortabilidad de las personas que vayan a estar aquí durante esos 2 meses. Yo creo que es un proyecto muy atractivo. Levou moito tempo, Si, desde que viñeron para aí traballaron moito. Viñeron aí electricistas, fontaneros, carpinteiros que traballaban enorme. Ai, Dina, que guapa estande. Pero que ben lle quedou atrás, verdad? Verdad? Queda bien, estupendo. Como te ves, Dina? Maravilloso. Pois has visto a Martín por aí? Gustas a roupa? Moito. A roupa é cómoda. Quente tamén. Para así por días de calor, isto...
é quente. Para que cómodo é. Eso é, posando para a foto. É necesario recurrir á documentación etnográfica. Existen monografías, estudos que nos dan conta sobre os costumes, o estilo de vida, a maneira de producir, de comercializar, de alimentarse. Unha cousa é o que poñen os libros de historia, que son esos grandes titulares e 4 frases, e outra é saber exactamente que é o que se facía día a día, como se vivía dentro dunha casa, que tipo de tarefas realizaban, como as facían, e todo eso foi o principal traballo de documentación. As persoas moi bellas que tiveron a súa infancia en anos próximos ao que nos interesa a nós, podenos aportar datos moi valiosos que por veces non están reflectidos na documentación escrita. Era unha vida moi esclava, moi esclava. Eran tempos moi pobres. Nin se ganaba, nin había cartos, pero eu era moi disposta. Se volvería? Non. Gustame máis este tempo. Viña da escola, iba cas vacas para o monte. Era o que facíamos. Eu 17 anos xa anduve cun arado como se fora un home. E acabei 5 ferrados da terra. 17 anos, para ter pan, para ter que comer. A vida era moi dura, porque había que ir con unha fouce e collostes ao monte, ir co carro, coas vacas a traelos, traer un carro de toxos. Non había máquinas, non había luz eléctrica tampouco. Pois cando había unha festiña, de cada tanto, ibas á festa, era o mellor que había. Se vas ás festas, estás aburrido como un... Hoxe cada un atendo ao seu, se vai ao barrio, aunque sea a 100 metros, xa leva o coche, xa non fala con nadie. Había moita xente, moito con quen conversar. Non se reconocía outra cousa, aquela vida. Como habrá ainda hoxe un día, habrá nacións ainda que viven esa vida. Non sei, pero hasta me parece que esa habrá. Os primeiros anos do século XX foron tempos difíciles, moi duros, como saben os que aínda os recordan. As dúas familias participantes debían aprender a vivir nunha época que non era a súa, e tiñan que sair adiante como farían os seus avós e bisavós. O traballo de preproducción tamén foi duro, e entonces era como decir, bueno, aquí empeza todo de verdad. O sea, este programa existe, estamos facendo algo que sí que xa se pode tocar, ¿no? E iso foi estar nas casas, mirar hacia arriba, ver baixar as familias vestidas. Por ese camiño, decir, bueno, aquí estamos, ¿no? Aquí entramos. Que lles vou enseñar a casa que van estar ustedes nela. Eu pensei, dixo eu, así na forma de velos, non creo que estes se poidan adaptar. Foi o que eu pensei. Casa preciosa, hombre. Isto era unha cousa buena, estes chavalos recordarán isto, isto era unha cousa buena que vexan isto, esa cousa. Silencio. Bienvenidos. Posición final, señores y señoras. Aquí estamos. Pensade que este plano vai sair en todos os programas. Tedes que sair ben guapos. Cando queiras, José Antonio. Acción!
1, 2, 3. Pois grábanse 8 horas ao día, pero, bueno, eu non as cronometro, pero creo que son 8 horas ao día. E nada, pois estás a túa vida e despois de que se van as cámaras, pois tes tempo igual para facer o mismo que facías con elas, solo que sin esa presión de telas, eu que sei, todo o tempo é como a ter que facer traballos aparte de todos os que temos, ter que facer un traballo extra que é atender un pouco a cámara, que aínda así a mí non me costou nada, porque eu son igual diante que detrás. Credes un pase de modelos? Pasaban os días rodeados das cámaras, pero todo o que facían eles era improvisado. En ningún caso se lles dirixía para que fixeran isto ou aquelo, tiñan unhas actividades que eso sí se lles daba, pero despois eles, digamos que facían o que lles petaba, e as cámaras simplemente registraban aquelo. A mí deixoume cojonado Fernando na rapa das bestas. A ver, de verdad, cando vin, porque vi aqueles cabalos todos facendo aquel ruido, e o Fernando ali no medio, aguantou o tipo así ca cámara, eu non sei como son as imágenes que sacou, pero veulle unha marea de cabalos e dividíronse en dous, e ele ali como Jesucristo no mar negro, no mar, ese que cruzou Moisés. Sí, hostia, este home, polo menos tenos ben colocados. ¡Falta de ahí que se va a romper la cámara! ¡Falta puta! O cámara percibirono por listo, que se creía que eu tiña todo controlado, pero non era así. Entonces arramplaron aí cos auriculares e con tal, e empezouse a rir a xente un pouco. Sorte que polo menos estuvemos nun plano secundario, empezaron a rir deles, entonces de nosa non se podían rir tanto. Nos éramos a mosca pegada na parede, non podíamos intervir, non podíamos interactuar con eles, tiñamos que limitarnos a observar o que les facían. Papá, cóllelle aí un pito á nena. Tú non sei se sabrei coller tanto, Ven. Colle que ali. Sí, carallo. Pero a teres dividido. Ui. Bueno, vale. Mira. Pero non lle facer daño, Vai tirando a man por lá. Vou que de pon lo antes. Grande. Non apretes, Non apreto. Mira como tembla. Ten medo. E aquí as historias xurdían espontaneamente. Onde non había nada, de repente xurdía algo interesante, especial, emotivo. As familias tuveron varios momentos nos que eu creo que pensaron que facemos aquí. Ou isto nos ven un pouquiño grande, que despois o fixeron estupendamente e o programa é o que é gracias ás familias que tivemos. E xa o susto final foi no momento de que se parou a grabación, vimos unha estantería chea de cintas, de material, de horas, de brutos para condensar en pouquísimo tempo e non sei que pensei nese momento, pero bueno, me imagino que como o resto dos compañeiros, ¿no? De, bueno, por onde empezamos... Era un reto traballar con tanto material porque eran 2 cámaras grabando 8 horas ao día sin parar. Ordealo e velo levou tanto máis tempo que montalo. Sobre todo porque son 2 familias haciendo cosas y no había que perderse casi de nada. Y era muy difícil contar algo sin que se perdieran cosas en el camino. O contido das imaxes que viñan era dunha calidade exquisita. Entón eu pensei que o equipo de montaxe tiña que estar á altura desa grabación. Había que buscar un equilibrio entre as 2 familias para que non fora máis unha familia que a outra, e despois un equilibrio entre o que era a parte documental, a parte de reality dos conflitos que tiñan os persoaxes, e despois a parte, bueno, pois un pouco humorística, que sobre todo pois foise metendo co tema dos animales, porque as cousas que lles pasaban eran realmente graciosas. Chao, ser buen niño, vale? Como os González e os Peña deixaban esta semana as casas para regresar ao 2006... Pois a miña función está máis ou menos clara, son o narrador, son a voz en off. Grazas por viaxar ao pasado con nós nesta máquina do tempo. Son, a parte do narrador, o primeiro espectador casi que ten a serie, non?
Debo dicir que ao principio era un pouco receloso porque non me gustan os reality, e digo así pois claramente, non me gustan, pero cando vin os primeiros planos, cando vin os primeiros minutos, quedei moi sorprendido e ademais querome apuntar un tanto, e voume apuntar. Creo que fun das primeiras persoas que dixen isto funciona, isto vai funcionar, porque se me está gustando a min, que non me gustan os reality, isto vai funcionar. Iso podemos facer pola fresca. Bueno, vamos alá. Vai mirar os de taule e eu non vou podes poñendo facer a outra cosa que non sea guiso. Non, Martín, non podo. Ten que ser o guiso con patatas cocidas e alga. Sí. E non pode ser con arroz, mentira. É que eu sempre mesmo estou cansado. Bueno, pois fago con arroz, ala. Algo máis? Mandas algo máis? Eu quero caldo, frío. Bueno, pois a ver, Vítor caldo, ti tal, xa vou tomando nota. Caldo. Ali era caldo. Facíase moito caldo, olha o caldo malo, E botaba un cacho de touciño. Patacas e verduras. Con cacho de panceta, unhas berciñas e patacas. Bueno, unhas poucas fabas, sin chourizo, sin sustancia. Non comías mal, porque hasta non había... Atrás do caldo comíase unha taza de leite con pan de millo ou con pan xa de trigo, así. Non había azúcar, non había nada deso, nin aceite, acordo todo eso. E a carne non había moita, porque se mataban poucos porcos. A carne fresca en xeral era algo infrecuente, festivo nada máis. Matar un carneiro, matar unha galiña era un día sinalado. No demais eran estas carnes salgadas ou afumadas tamén, eventualmente. Yo creo que una de las diferencias mayores entre el formato inglés y la adaptación gallega es que los participantes gallegos se adaptaron muchísimo más rápido a las circunstancias de 1906 que los participantes ingleses. Como anécdota se puede contar, a la hora de matar un pollo en Inglaterra estuvieron 3 semanas hablando del tema. Aquí los participantes nos pidieron que si podían matar los pollos. Eu quería decir que teño unha galiña que me come os ovos. Entonces mañá vou facer galiña ao pecheiro. Vale? Veña, chao. Y de hecho no mataron una vez, es que mataron cada vez que tuvieron la oportunidad. Tens lo que colleres ben, e non te tajes a man, corto ben. Por aí ben cortado. Hai que dicir que tamén os ovos consumíanse con parsimonia, posto que había que vendelos. Saliría mellor noutras condicións, pero é de 1906. Anda, que se virará. Naquel tempo a lana era moi aproveitada porque facían roupa, porque non había roupa, facían roupa ca lana, facían chaquetas, facían faldas para as mulleres, e todas as cousas, facían puchos para a cabeza para os homes, todo da lana. E a lana daba moito traballo, porque había que lavala. É que ese non é lan, son cagallóns. Despois había que escarpeala, despois había que cardala, despois había que fiala e despois calzatala con 4 espitas. Pasaban as pinas, os manteis, para a roupa interior que non rascaba tanto, aunque aos homes creo que lle facía os calzoncillos de estopa. Hai no que facer con gracia,
Naquele tempo non había nada máis que a lana, e liño, e era a roupa que facían. Moito choveu, pai. Ahora xa fa joder. Deste cuenta? Estás un pouco no medio. Me daste cuenta que non me deixes sitio. É que te estaban probando o queixo? Está salado? Había aquí uns cerca que se dedicaban a comprar queixos nas casas e leválos á Coruña. E ao facer o queixo na casa vinhan nos recoller á noite. E aprendían a facer os queixos desa forma. Xa non é un pouco tostado. Mitad blanco e mitad tostado. Facías o pan cando facía falta. O forno non era grande, pero pos que éramos, botábanos os días. Cando terminábamos, víamos a cocer. Que ben está isto para cando fai frío, verdad? Sí, pero male que ahora non fai frío. Ese é o mal. Mira como ellos. Mami, pervertido. Penso eu que gañen ellos homes. Un día hubo una fiesta aquí en la prisión. Aquí non hai nada. Aquí non hai nada. Aquí hai Unha das cousas que máis me chamou a atención no primeiro contacto co material que iba chegando da grabación das casas foi descubrir aos tremendos, aos increíbles personaxes que tiñamos ali metidos. Crónicas de 1906, Contos na lareira, un saludo de Zocomán. Logo as evolucións dos personaxes como José, como Alicia, que levaban dunha maneira moi personal o de estar ali metidos. Hai un gato branco e negro que anda rondando mos cuellos e preocúpame, señores. Hai momentos que a min particularmente tamén me gustan e son todos os que teñen que ver cos animais. Non eran pa aí, Pai non era. Problema as ti, macho. A min, como espectador sen máis, apasioname Alicia. E isto resbala a súa puta madre. Quixo convertir a crisma. Entendes? A min apasioname. Pareceme moi natural, moi fresca. Ola, en vista do puto caso que me facedes, vou pasar de contarvos nada máis. Da familia González, José González, a mí pareceme un tipo cunha vis cómica fora do normal, que o explota pouco, moi pouco. Porque coma 4 fijos ali debaixo xe é a ruína nosa. Ali unha pola que lle chega un pouco. Jesús, Dios mío. Come un pixego. Pois sí, botou aí a pedra para fora. Oh. No, é que saca. Nada, a policía, a vaca presa. É divertidísimo, como é o caso en que conta que está grabado cando cae indo ao muiño con Carlos. Se ti queres, parece que se vai a dignidade da persona toda, non? Estás de pé todo orgulloso. Non és nada, és como un fume que se vai para... Os fallos que cometemos nós habitualmente na nosa vida diaria, pois, se estuvera unha cámara grabándonos durante todo o día, pois, a calquera lle farían gracia. Nas dúas casas había o que chamamos cámaras diario, videocámaras nas que os concursantes podían gravar os seus pensamentos, peticións ao programa e mesmo confesións. Nelas rexistráronse algúns dos mellores momentos do programa, aqueles nos que cada concursante quedaba a soas consigo mesmo. Sigue parecendo moi raro falarlle aí a un burato nunha tabla. Así que non sei que farei, non sei se pintarlle un dibujo aí dunha cara aí na tabla esa ou que farei. Bueno, a cámara diario técnicamente, que é moi sinxela, é unha camariña pequena dentro dun armario de madeira. Entonces, dalle este botón, clique, pos o micro, sentas
Bueno, séntate. Primeiro dalle o botón verde. Séntate e dillo que queires. Só che poño o micrófono por aquí. Encendo, cho. E agora das o botón verde. A ver, que lle tes Estoy pensando. A ver, que lle queres pedir? Quero unha Play. La PlayStation. E que máis queres? Que me deis un juguete de Coruña. Bueno, pues ahora saludos y ya hasta luego. ¡Hasta luego! Chao. Vale, ya está. Hala, quita o micro. No programa inglés utilizábana, sobre todo para pedir cousas ao equipo, non? Por favor, traédeme un filtro da aspiradora, que teño aspiradora sin filtro. Non aspira ben. E entonces nos pensábamos que o material que íbamos a ter, material audiovisual desas cámaras diarios sería dese tipo, non? Sobre todo peticións ou queixas ou recomendacións á dirección do programa. Pero pouco a pouco esa cámara diario foise convertindo no confesionario, ou na cámara de a diario, que din eles, ou de diario e tal. E empezaron pois a dar pois desde discursos. Costa moito pensar que estamos nun programa de televisión e non na vida real, cotidiana. Podes pa ir a botarte unhas risas. O problemiña é a truja, na máis. Que non tira. Hasta cancións. Abajo candil, María, chus, chus. Facer calquer gilipollez. Hasta momentos super simpáticos entre uns e outros. Comieron perdices e fueron felices. En este último día... O que se che ocurra. Tiña un chiste pensado, pero non me acordo. Para protestar tamén valeu. Esto es una mierda y no lo puedo desenredar, así que... No sé, o me traéis crema suavizante o me voy a tener que cortar el pelo. A veces para confesar as cousas malas que che están pasando, as boas. Bueno, hoxe só vou dicir que me encontro fatal. O sea, valeu un pouco de todo. A dieta é, pois, moita berza, algún millo dese e algunha erva seca, ou aquela queira. Pero en vez de cámara diario podía haber 24 horas. Así viades aí todo. E incluído todo, dame igual que virades todo, trampas e todo, tíos. ¡Sorpresa! ¡Sorpresa! ¡No vas a dar a la volta! ¡Hombre, que hai! Boas tardes. Que son un veciño daqui ao lado, que viña a ver... En xeral, denme a impresión unha que a selección de familias que se fixo está moi ben feita, son absolutamente todos encantadores, xente moi normal. E pois ven un comportamento, bueno, para nada resignado, non vin sufrimento nas súas caras. Eu creo que viviron unha experiencia vital, linda, bonita, interesante, que eu creo que para o día de mañá, porque claro, estas cousas, cando un volve de novo á realidade, é cando empeza a valorar realmente experiencias deste tipo, que eu creo que son absolutamente maravillosas. E a ver, canto vale o tambor? Non me romperá o tambor, ou? Non, hombre. Se me rompe, teño a garantía de que mo cambia. Sí. Se che rompe, tes a garantía de que o rompiches. No, pero sí, en algúns momentos eles se veía que querían ser fulano de tal representando a esa persoa. En canto lle falabas dos precios e de que tal, logo se desvanecía a idea, sí. Eu si vin algún aspirante a actor. Nós non solemos actuar, nin queremos, porque aparte para eso tes que estudiar, supoño, e facelo ben, entonces creo que somos nós mismos como somos. O único que lle agradezco que dixera José, e espero que este grabado e o vexe algún directivo por aí, é que son un bo actor. Pero sí me deu a sensación de que algún estaba un pouco demasiado pendente das cámaras e iso notase. Solo, dá un gachupán. Que apañar percebiños por aquí. Sí, unha canción. ¿Lleva una cinta o qué? Tiene que trabajar todo el día en el campo con tenis. Si me hiciera un chiringuito todavía, ¿eh? Tienen miedo hasta los perros.
Está con la coñita de que el equipo... Os momentos máis fortes ou máis tensos da relación entre as familias xurdían porque víanse obrigadas a facer cousas, a colaborar e ao mesmo tempo a competir. Más que adaptados na Casa 1906, penso que seremos supervivientes da Casa 1906. E resulta bastante hipnótico ver a dúas familias intentando vivir como se vivía hai un século, vestidos de época e defendéndose, sobre todo non porque teñan que facer, non teñen que cumplir grandes probas, non teñen que facer grandes cousas, simplemente teñen que vivir. Vende galiñas, vende o que sea. O que pasa é que eu non podo quedar tampouco como o parvo de que che soluciona a ti. Bueno, eu non te estou chamando parvo. No, pero cando me dixeches 250, 50, se non me chamaches parvo, parecía. Pois parecería, pero para min é o xusto. Había que facer probas que non fosen probas, aparentemente probas, que fosen parte dunha vida en 1906. Entonces, eso limitaba bastante a hora de diseñar os contidos do programa, o día a día das familias. Todo tiña que estar xustificado. Se van as vacas por lado, non dou metido porre. Pétalle que dar o couso para ali, ó. Eu viro por lado. Eu viro para que vai por lado. Non ves que non foches polo medio. Eu penso que a xente maior ou ben recordaba ou lle podía explicar aos seus fillos pois como se iba a cortar trigo nesa época, cando non había cuartos de baño, cando non había agua corrente e tal. E a verdade é que o primeiro que un pensa é que é sorprendente, que é unha experiencia insólita e que é un formato novo, distinto, que non se viu nunca en televisión, porque é unha mestura de formatos, de xéneros, de ideas distintas. Si ten unha parte de reality show, si ten unha parte de documental, pero creo que colle o mellor de todos os formatos para construir algo novo, algo diferente. Eu vexo que é o primeiro caso de reality con contido cultural, ou neste caso etnográfico, sociolóxico, que tamén hai outros destas características, pero do cal podemos extraer un aprendizaxe. Para aquí, para que tropece máis. Sí. Aí debe estar, ver. Este programa mostra o fácil que é que haxa malentendidos. O que el quería era aparentar que tiña tamén moito gran muido, porque así queda mellor na cámara. A verdade é que non me preocupei da fariña, non sei se houve un problema por parte del. Que ases busca todas como facelos, busca o que dicir diante da cámara, o que non parece que está todo planeando dentro da súa cabeza. E podíamos entender como entre eles podían enfadarse cando as dúas familias tiñan razón. Agora entendo os do Gran Hermano cando se poñían histéricos por tonterías. Eu resístome un pouco a catalogar a Casa de 1906 como reality. Eu entendo que se poida e que se queira ao mellor vender como tal e que ten componentes de reality. Eu vexo máis como documental que como reality e digoche de verdade, ademais, se fose así, se fose un reality puro, eu non estaría neste proxecto. A verdade é que tuvimos moita sorte neste programa, porque eu creo que, salvando que é un programa complicado e que nos trouxe así algunha comedura de cabeza e todo isto, hubo momentos nos que o pasamos moi ben, non? E un desos momentos moi intensos e moi felices foi a festa do patrón. Tamén se emocionou moito a miña cuñada. Cando chegou emocionouse moito, recordouse moito de seu pai, emocionouse, incluso choraba. Víchelos ben, ou non? Sí, vinos ben, pero bueno, me emociono. Por eso, non vou ser capaz de falar. Hubo un momento moi especial que foi o encontro de Margarita coa súa irmá. Eu mesma mirei mo espello e vin a miña nai. Non me vin a min. É bonita. E como hai, moi pouquiño que nos falta para nós, pois é unha cousa que levas, ou polo menos eu moi dentro. Foi un momento difícil aguantar aí o tipo, non? Durante a grabación. Veíase ben que estas familias estaban nunha situación no que as cousas importantes volvían a ter importancia. Estaban cambiando,
estaban valorando cousas moi emocionantes como é o contacto con familiares, con amigos, a xuntanza, unha festa. Hai outro momento que foi durante, bueno, xa casi cando estaba a punto de salir. Venga aí, a sufra. Vivan nuestras Buenas tardes ustedes. Saben vostedes que son unha veciña de aquí al lado, pero son meiga. E desveña vostedes a botar as cartas porque parece que se lle presenta por vir un pouco, non sei como. E despois o momento xa, onde creo que todos os que estábamos ali presentes se nos encolleu un pouco o corazón, non? Foi cando Lorenzo dixo que tiña unha pregunta. Que vai pasar ca nena con respecto a nós? E é que Lisette, bueno, para eles máis, non? Para a familia Peña, pero para todos é unha nena super especial. A meniña quédase con vostedes. Quédase con nós. Que a meniña Foi moi bonito. Eu creo que incluso no último capítulo hai un momento que a min me fixo case chorar, por non dicir que soltei algunha lágrima, que foi un pouco a despedida de Margarita, que para min é outro personaxe, por chamalo de alguna maneira, non? Que estou ca familia toda, con toda a miña familia, que espero que vos guste o que fixemos aquí. E nada máis. Que tes que estar orgullosa. Sí, pero... Estás preocupada por algo? No, son así de tonta. Así, non? Que parece unha tontería, pero que se vive moito máis intensamente do que os que me podan ver ou podan entender. Que para saber como é hai que pasar por isto. Que nin quen pense que estamos de actores, senón non viría nada que me emocionara. Sería unha cínica. Que o que vivimos foi real. Nada, que vos quero moito a todos, que dentro de 2 días estarei con vos. Nada máis. Creo que, en certo modo, todos os que fixemos este programa en algún momento nos acordamos dos nosos avós, miramos hacia atrás, non? Dos pais de nosos avós, que quizá nos fixo reflexionar a todos, non? E aquí desde o equipo, que tampouco é algo que pase normalmente, non? A hora de contar historias. E que non sei, oxalá que en algún momento conseguíramos eso con, polo menos, unha parte dos espectadores, non? Ese poder mirar hacia atrás. Si entraría na casa, sí. Non. Pois eu sí. Eu entraría mañá mesmo. Mañá non, eu entraría no Brao. Bueno, ao mellor sí. Ao mellor sí. Porque eu, como xa conocía a cousa, non me rendería ao tempo. Por lo menos por probar, supoño que tería tamén os mesmos problemas que tivo esta xente, non? Cos cuartos de baño, ca higiene, cos colchós e todas esas cosas, pero bueno. Pois eu penso que sí, que iría encantado e pasaría ese tempo cos animais, rodeado da natureza, traballando na terra. Bueno, eu que sei, ao mellor sí. Recordar aqueles tempos, ao mellor sí. Sí, sin duda, pero si me deixan controlar a montaxe. Diría que disposta estou a entrar na casa de 1906. Pero si me vexo capaz non o teño tan claro. Debo ser sincero, non? Pensaría moito. Non entraría, non entraría. Creo que hace falta más valor del que yo tengo para meterse en el programa. No sé qué es más difícil, si estar en la casa en 1906 o estar acá. O sea, si las familias vinieran acá, quizás yo entrara en las casas. No. De ninguna manera. No. Que a vida de antes hai que olvidar. Ai, sí, como non. Eu, como se estaba adaptada, non extrañaba. Desta forma, conseguíchedes que eu volvera aqueles anos da miña infancia, cando iba á casa do meu pai durante os 10 primeiros veráns da miña vida, e iba a unha casa como esta, a casa do Galloso,
en Cabanes, en Lugo, a beira do río Miño, un sitio idílico, maravilloso como este, no que está a casa de 1906. E esta casa de 1906, de alguna forma, pois foi volver meterme naqueles verás maravillosos da casa do meu pai, xogando cos meus curmáns, bañándome no río Miño, vendo como os meus curmáns sacaban as troitas a man dentro do río, como bebían o leitiño dereitiño do teto. Sí, todas estas cousas eu tiven a fortuna, a sorte de vivilas. Eu vin como traballaba o arado romano, como as vacas tiraban precisamente del. En fin, tuve esa sorte e como xeración a que pertenzo ahora xa, pois mira, tamén vin, son dos primeiros que empeza a ver o ciberespacio, etc. En fin, non me quero enrollar máis, que sou así moi tendente a estas cousas, e solamente si o que quero decir é que moitísimas gracias a oportunidade que me deixedes a produción desta casa de 1906 por permitirme poder volver a ese mundo da miña infancia. Visitar o pasado. Esa era a nosa intención. Pero non cunha ollada nostálxica e, desde logo, tampouco crítica, senón como unha maneira de coñecernos mellor a nós mesmos e, sobre todo, de pasalo ben compartindo esta viaxe no tempo. Despois do paso dos Peña e os González, as casas, agora baleiras, agardan a chegada de novos habitantes. Corderito. Ahí. ¡Cuidado con cámara! Bueno, a todo isto, como aquí xa lá atrás me pasou, houberame dado conta se houbera sucedido de pasar iso, estou despistado nas datas, feliz Navidad outra vez, lle todo, a todos eles, e nada máis, que teñan as boas festas. Cabreiroá, a auga da terra da auga, patrocina este programa.